En segundo lugar, Alex Medense, meus compañeiros de fática como irmáns para mí. Rubén, Suso, Fran, Alexandre, Víctor e Gonzalo son máis que da miña familia. Son xente moi importante para mí. Gracias a Alex por todo o seu traballo. Lógicamente, seguindo todos aqueles que fan isto posible, o Consello de Administración, o Presidente, todos os sponsors e a xente que fai posible que este proxecto tan humilde pero tan serio teña éxito e se realización. E, por suposto, nada sería posible sino